xogamos. Xogamos. Hoxe non traemos un libro en sí, traemos moita cultura. Efectivamente, hoxe sabes que sempre presentamos libros, porque non realmente, o que temos aquí son libros, pero bueno, hai ocasións especiais que, bueno, que merecen a pena facer unha excepción, non? E neste caso, o que traemos é un xogo que se titula Ti non es de aquí, e é un xogo referido á cultura galega. Ti lembraste o que era o trivia. O trivia, non? Bueno, pues, non é exactamente igual, pero é unha cousa moi similar. Isto ten, bueno, xa ves aquí, ten un taboleiro e ten unhas fichas, unhas tarxetiñas con preguntas de distintos temas, non? E entón, o que hai que facer é cada poden participar 6 xogadores. Entón, vanse sacando tarxetas e o enunciado da tarxeta dá 4 opcións e o que hai que averiguar é a opción que non é a correcta. É dicir, desas 4, 3 son correctas, non? E unha, pois, non é correcta. Por exemplo, ese que tes aí de... Pois mira, Luar na Lubre. Pois as 4 opcións que dá son Rosa Cedrón, Uxía Xenlle, Vieito Romero e Xan Cerqueiro. Entonces diríamos que aí sobra Uxía, que aí sobra Uxía Xenlle porque ela nunca perteneceu a Luar no Lubre. Os outros 3, sí. O que temos que facer é eso, averiguar que resposta non se corresponde con non é a correcta. Efectivamente. Non é que teñamos que responder correctamente, sino que temos que adivinar o que non é, efectivamente, o que non é a correcta. Pero bueno, hai 5 bloques de preguntas, aquí teño a chuleta, porque senón igual se me esquecía. Sí. Un bloque corresponde a lingua e literatura, outro a historia e política, o terceiro a patrimonio, monumentos e arte, outro sobre música, cinema e espectáculos e outro sobre ciencia, xeografía e recursos, o que quer decir que hai un pouco de todo. Por lo tanto, pois, sírvenos eso para coñecer un pouco de cultura xeral de Galicia nos distintos temas. Ben, en principio, pon que a partir de 14 anos, pero eu creo que hai moitas preguntas aquí que igual nos igual tampouco... Tamén nos fai falta xogar un pouco, pero podemos, podemos 14, xogar efectivamente. Todo. Además, chamame tamén moito a atención de un xogo no que ser galego ou galega está cheo de ventaxas. Por que? Claro, porque todas as respostas... No, porque non sabemos todas as respostas, non, María? Non, pero porque podes saber. Claro, claro, pero sobre todo porque as respostas son para galegos, porque é cultura galega. Pois hoxe gústame este xogo. Mira, un agasallo co que non contaba. E vou non apuntar para regalar. De paso podes miralo ti antes. Sí, a ver sí, si... sí, xogar un pouco. Creo que todas estas cousas axudan moito. Porque danos unha cultura da nosa terra, de saber que podemos xogar o trivia só con cousas de Galicia. Pero seguro que non vamos gañar todo, porque moitas cousas non as sabemos. Xa te digo que así, non. Un repaso para a cultura galega, con un xogo, un novo xogo, que di, ti non es de aquí. Pois vamos a saber se eres ou non eres de aquí.